da clasificación. Aí teñen a aliñación que presenta Caixa Ourense con un quinteto en pista formado por Stani, Suárez, Ibáñez, Arnold e Dardé. Por parte de Obradoiro saltarán inicialmente Baeza, Modrego, Middlebrooks, Muñoz e Subías. Balón ao aire, primeira posesión de balón para o conxunto de Obradoiro, dirixido por Modrego. Busca, sacará de banda Caixa Ourense. Lembramos de o marcador nestes momentos. Partido. Arnold. Perfecto movimento de pés, non entra, el mesmo recupera o rebote ofensivo e consigue. Atención a esa dura pugna que están mantendo Nacho Stani e Popocho Modrego. Duras Arnold, de 2 está pisando o colexiado da de 3. Equipo en berros de obra a obra, mentre Caixa Ourense, por mediación de Stani, que corta a zoa, intenta un lanzamento por elevación, consigue os seus dous primeiros puntos, cobrou vivacidade. Suárez, que se quedou só, vino perfectamente. Arnold, asistencia de ouro. Suárez, lanzamento forzado, canasta. Efectividade como para poder romper a zona de Caixa Ourense. Lanzamento logo dese reverso, sacando para Planel. Douglas García, canasta. Só a sustitución de Díaz por Baeza. Aí escasos minutos, sen lugar a dúbidas, unha sustitución que veu dada polo Dardé. Douglas, 7 segundos. 5. Dardé de 3, canasta. Triple de Dardé, que pode ser. Baeza, que perde, recuperando Suárez para Caixa Ourense. Vale esa canasta e hai falta personal de Subías, a cuarta. Facendo ataques de máis de 20 segundos, restan agora 5 segundos. Novo triple agora de Dardé, que xa sentencia definitivamente o partido. Tenta 13 arriba Caixa Ourense. E Jordi Dardé, que con eses dous triples apuntillou definitivamente o equipo de Santiago, que aínda non arroxa. Se consiga anotar o tiro libre adicional. Bueno, o colexiado se non lo falte, iso é o que importa. Douglas, canasta fácil. Esta bola, Obradoiro, si quere ter algo que xogar aínda neste partido. Toño García, canasta. Nesta segunda metade, no minuto 5, e a partir de aí dominou totalmente o partido, que remata co marcador de 7-8 para Obradoiro, 8-7 para Caixa Ourense. Marcador capicúa. É un partido que tivo dúas fases totalmente diferentes. 12 puntos de avantaxe no minuto 17, coincidindo